O vapor de auga, en forma de gas, está formado por dous átomos de hidróxeno unidos a un átomo de oxíxeno. A cantidade de vapor de auga na atmosfera variará en función das condicións climatolóxicas, do lugar do planeta que estamos a falar e da temperatura, por suposto. A humidade, xunto coas temperaturas e as precipitacións, son moi importantes pois definen os climas das diferentes zonas do planeta.